O Grupo de Investigación Istagra do Departamento de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago será o encargado de desenvolver a primeira fase do Laboratorio Ecosocial do Barbanza, impulsado pola Fundación Ría. O obxectivo é catalogar os modelos de xestión e conservación do medio natural que aplicaban no pasado para a súa readaptación á época actual. O proxecto trata de intentar aprender do pasado, de que formas de manexo do territorio había, que aproveitamentos e que productivos e de conservación existían nestes territorios e cales deles pódense implementar como base para un desenvolvemento do futuro, non? Como poder enfrentar pois, as necesidades de protección medioambiental, como dinamizar a productividade das economías locais, como cohesionar as sociedades a través de todos os elementos que a conforman. Na primeira fase de investigación estudaránse 3 espazos, as Brañas de Laíño e as comunidades de montes de Froxán e de Baroña. O que vamos a facer é estudiar esas comunidades moi intensamente, como nunca creo que se fixo, nin en términos históricos, nin en términos socioeconómicos, para, digamos, rescatar todo o coñecemento, todas as capacidades e facer esa cartografía da que se falaba, que vamos a facer a escala desas 3 comunidades e estendela ao conxunto, na medida posible, ao conxunto da Barbanza. Non? Unha cartografía longa no tempo, porque, en fin, desde o século XVIII hasta hoxe, houve moitos usos distintos, moitos cambios, moita innovación, e nós queremos retratar todo eso, e é posible facelo, e cartografialo ademais, para ir á segunda fase. Esa segunda fase desenvolverase ao longo de 2021, identificando e promovendo aquelas iniciativas concretas de uso sostibles nas que participarán activamente as comunidades locais que residen no territorio. A posta en marcha deste proxecto é posible grazas á Fundación Banco Santander, que leva 17 anos traballando nun proceso de recuperación do patrimonio natural en toda España. Esta colaboración con vosotros, con la Fundación Ría, se enmarca dentro de un programa que inició Fundación en el 2004 de recuperación de patrimonio natural y cuyo último proyecto que hemos presentado ha sido una recuperación de puntos de agua en la Sierra de Grazalema con la asociación Alive en noviembre del 2019. Durante estos 17 años de trabajo hemos recuperado más de 25 proyectos, más de 25 espacios degradados.